Bandeiras a media asta en Mos no primeiro día de loito polo asasinato de María Belén a mans da súa exparella. Familiares, amigos e achegados da vítima concentráronse en sinal de repulsa. É a primeira falecida por mor da violencia machista no que vai de ano na comunidade. Galicia agarda ter as competencias para autorizar permisos de traballo a estranxeiros no primeiro semestre deste ano. Desde a Xunta afirman que é necesario acelerar este proceso tendo en conta a regularización masiva de inmigrantes aprobada polo Goberno Central. Unha medida que cualifican como mal concebida e sen consenso. Suspendida a folga no transporte de viaxeiros por estrada na provincia da Coruña, UGT e Comisións Obreiras asinaron un principio de acordo ca patronal o que non se sumou o Sindicato Nacionalista CIGA. O acordo contempla subas salariais e melloras nas condicións laborais. Galicia ten un dos mellores murais do mundo. Este que ven chámase As Mouras e é obra do galego Guedo Goás. Está en Fene. Acaba de acadar o premio ao mellor mural do mundo ao xuízo dos expertos da plataforma Street Art Cities. Boas noites. O Concello de Mos celebrou esta tarde un pleno extraordinario para condenar o asasinato da súa veciña María Belén Fernández, a primeira vítima da violencia machista deste ano en Galicia. Familiares e amigos concentráronse en sinal de repulsa. Patricia. Sí, coas bandeiras a media asta polos 3 días de loito oficial decretados, este Pazo de Mos acolleu ás 8 da tarde un pleno extraordinario no que se condenou o asasinato machista de María Belén Fernández. Foi un pleno cargado de dor e de emoción, pero tamén un pleno no que se lembrou que a violencia machista non é un asunto privado, que nos interpela a todos como sociedade, que é a máxima expresión da desigualdade entre homes e mulleres e un ataque contra os dereitos humanos. Por iso, na súa declaración institucional, a Corporación Municipal fixo un chamamento á responsabilidade colectiva, a non mirar para outro lado, a non banalizar a violencia machista e a educar en igualdade. Rematado o pleno, tanto a Corporación como dúcias de veciños concentráronse aquí ás portas do Pazo en repulsa a este asasinato machista. As bandeiras penden a media asta en Mos, no primeiro dos 3 días de loito oficial polo asasinato de María Belén, veciña da parroquia de Sanguiñeda. Tiña 52 anos e matouna a coiteladas a súa exparella, Santiago Fernández, un home de 67 anos que se suicidou despois na súa casa do Porriño, onde se agochou durante horas. María Belén é a primeira vítima da violencia machista no que vai de ano en Galicia. En toda España xa son 6 as mulleres asasinadas nun mes e 2 días. Esta é unha lacra que se estende por todo o país, que é durísimo e cando che toca como hoxe, que nos toca a nos de cerca, pois é todavía máis duro. O Concello de Mos celebrou este luns un pleno extraordinario para condenar o asasinato da súa veciña. Familiares, amigos e achegados de María Belén concentráronse en sinal de repulsa. Cuando me dieron la noticia, sentí un frío por dentro que todavía no sé. O delegado do Goberno en Galicia pide a toda a sociedade que se involucre na loita contra a violencia machista. Dende que temos registros do ano 2003, son xa 1.349 familias as que perderon a un ser querido. Familias que quedan sin nais, fillos que quedan órfos e, polo tanto, é absolutamente unha situación absolutamente insostible. María Belén vivía coa súa nai e cunha irmá. Deixa un fillo orfo. No seu caso non había denuncias previas contra o seu asasino. En sinal de do polo asasinato de María Belén gardaron un minuto de silencio este mediodía na sede da Xunta en Santiago. O presidente Alfonso Rueda, membros do seu goberno e traballadores concentráronse para condenar este crime de violencia machista e para trasladarlle o seu apoio á familia da vítima. Dende o goberno galego fan un chamamento a vítimas e achegados para que denuncien. A Xunta dalle un ultimato o goberno de Pedro Sánchez levará aos tribunais se no prazo dun mes non lle remite a resposta ao ditame de Bruxelas que dicía que a prórroga da AP9 era ilegal. Gloria Varela. Sí, a Xunta irá aos tribunais se no prazo dun mes o goberno de Pedro Sánchez non lle chega a Galicia a contestación que lle deu a ese informe da Unión Europea sobre as prórrogas da AP9. Alfonso Rueda lamenta que a peaxe da principal autoestrada da comunidade siga subindo e por iso considera urxente que o goberno central a rescate e lle transfira a Galicia as competencias da súa xestión. Se nun prazo dun mes non nos achega o solicitado a resposta ao dictamen da Unión Europea sobre a prórroga da AP9, emprenderemos accións judiciais e entablaremos un recurso contencioso administrativo contra esta
falta de resposta do Goberno central. Galicia confía en poder xestionar os permisos de traballo a estranxeiros este mesmo ano. A Xunta e o Goberno Central avanzaron no traspaso desta competencia á comunidade. Alfonso Rueda considera necesario axilizar este proceso, sobre todo tras a recente aprobación por parte do Executivo de Sánchez dunha regularización masiva de inmigrantes. Unha medida que para Alfonso Rueda responde a unha estrategia política. Ahora mesmo o Goberno Central non ten absolutamente ninguna política migratoria e creo que o que hai que facer son cousas como as que pretende a Xunta de Galicia co traspaso de competencias que reclamamos. Sinceramente, penso iso. As razóns que hai detrás deste anuncio repentino do Goberno, aparte de probablemente intentar que non se fale de outros temas que non lle interesa nada que se fale porque claramente lle perxudican, a verdade é que non a sabemos. O Consello da Xunta deulle o visto bo á tramitación para habilitar as parcelas para levantar 300 novas vivendas en Ribadeo. O Goberno galego tamén declarou hoxe proxecto de interese autonómico o solo do barrio lugués do Sagrado Corazón, onde se van construir máis de 1.200 vivendas, o 80% delas protexidas. Galicia permitirá que os centros de embalaxe tamén marquen os ovos. Ata agora só podían facelo as granxas. O Goberno galego vende a aprobar un novo decreto que permite ampliar esta identificación. O obxectivo é axilizar a súa comercialización mantendo en todo momento as garantías sanitarias. Os ovos vendidos directamente ao consumidor seguirán exentos desta obriga da marcación. Máis asuntos deste día importante, preacordo para suspender o inicio da folga indefinida no transporte de viaxeiros por estrada na provincia da Coruña. UGT e comisións chegan un pacto coa patronal o que non se suma á CIGA e que deberá ser ratificado en Asamblea, Iván. Así é, queda suspendido ese inicio desa folga indefinida no transporte de viaxeiros por estrada na provincia da Coruña ao chegar un acordo tanto UGT como Comisións Obreiras coa patronal na tramitación dese novo convenio colectivo a nivel provincial. Ese acordo inclúe unha suba salarial dun 3,4%, tanto con carácter retroactivo no 2025 como tamén para este 2026. Ademais, tamén se contemplan melloras en canto á xornada laboral e pluses por traballar en festivos. Con todo, este acordo ten que ser ratificado polos traballadores en asamblea para que a folga quede desconvocada definitivamente. Ademais, hai que lembrar que a CIGA non se suma a este acordo. Polo tanto, polo de pronto, mañá haberá transporte por estrada con normalidade na provincia da Coruña en canto aos autobuses, e iso inclúe tamén aquí en Santiago, que funcionarán con normalidade os autobuses urbanos. Grazas, Iván. Canto a política nacional, a xestión da Dina de Valencia volve á actualidade, ca comparecencia de Alberto Núñez Feijóo no Congreso. O líder do PP acusou o goberno de Pedro Sánchez de eludir a súa responsabilidade. Insiste en que debeu declarar emerxencia nacional. Núñez Feijóo reiterou que Carlos Mazón foi o único que asumiu responsabilidades políticas e apuntou ao goberno de Pedro Sánchez. Es una emergencia nacional de libro. Pero, señor Feijóo, usted de libro. Y quien tiene que declarar la emergencia nacional es el presidente del gobierno. Con todo, o presidente do Partido Popular recoñeceu que ningunha administración estivo á altura da traxedia. Durante a súa comparecencia vivíronse momentos tensos con Gabriel Rufián. El compareciente ha mentido muchas veces, pero hay 5 o 6 mentiras flagrantes. Es muy entrañable ver cómo usted es el colaborador necesario del gobierno de España. De acuerdo. Ecodiputado de Bildu, Óscar Matute. ¿Usted tiene alguna información para esclarecer alguno de los asesinatos de ETA pendientes en los juzgados de nuestro país? No la tengo. El comodín de ETA, ¿no? El comodín de ETA. Un enfrontamento que obrigou a presidenta da comisión a chamar á orde ao líder popular. O exsecretario de Comunicación do PSOE, Santos Cerdán, e o actual secretario de Estado de Telecomunicacións, Antonio Hernando, negan que lle fixeran encargos á fontaneira do partido Leire Díez, aínda que si recoñecen reunións con ela das que non informaron a Sánchez. Nunha desas reunións, Díez entregoulles audios sobre as saunas do sogro do presidente do goberno. A fontaneira ofreceulle ademais a Cerdán información sobre unha investigación que a chamada Policía Patriótica realizou a Pedro Sánchez en 2017. José Luis Ábalos pide declarar ante a Audiencia Nacional por videoconferencia dende o cárcere, como xa solicitara tamén Koldo García. O exministro socialista di que os vehículos en que se fan os traslados dende o centro penitenciario ata o xulgado non cumpren as condicións de hixiene e comodidade necesarias, e que a dureza destes traslados causa sufrimento aos presos.
As sedes do Partido Popular en polo menos 6 localidades de Galicia apareceron cubertas con cartéis que atacan a formación política. Son cartéis en sinatura que se colocaron nas sedes de Santiago, Ourense, Lugo, Gondomar ou Sada. O Partido Popular condena os feitos e pide que tamén o fagan os partidos da oposición. Creemos que este vandalismo non se pode disfrazar de activismo. Galicia é un pobo amable, un pobo tranquilo. Pois este clima de confrontación e de polarización que pretende instalar o independentismo galego na nosa comunidade pois non encaixa con unha sociedade pois tranquila como é a galega. 9 e 10 minutos. A borrasca Leonardo deixou unha nova xornada de vento e chuvia en todo o país. O temporal afectou a autovía que une Pontevedra e Marín, que tivo que ser de novo cortada esta tarde ou verse anegada durante a preamar. Alejandro. Sí, un corte que tiña lugar contra as 4 da tarde, coincidindo con esa preamar e que se prolongou durante prácticamente unha hora e media. Como poden comprobar agora mesmo en directo, situación xa totalmente normalizada. Afectou aos 4 carrís, 2 en cada sentido. Que é o que acontece? Pois en días de moito temporal sobe considerablemente a marea, a auga chega á calzada e xúntase coa auga das intensas precipitacións. Un corte que se produxo despois de que esta mesma mañá tamén se tivese que suspender a circulación nesta mesma estrada polo mesmo motivo. O enésimo temporal deste inverno volveu trastocar a normalidade ao largo e ancho de Galicia. A autovía que une Marín con Pontevedra tivo que ser pechada de novo esta tarde ao volver a negar o mar os seus 4 carrís. Coincidindo coa preamar, o tráfico tivo que ser canalizado pola Estrada Vella e outros desvíos que se habilitaron para evitar os atascos. O mal tempo tamén parece estar detrás do derrubamento dunha parede nunha casa da zona vella ourensá. A edificación, sita na rúa Pelayo, estaba en proceso de rehabilitación e deshabitada, polo que non houbo feridos no seu interior, nin tampouco entre os viandantes. Tamén en Ourense seguen de preto o caudal do río Miño. As chuvias acumuladas non deixan de facer subir o seu leito, o que provocou inundacións puntuais ao seu paso. Zonas como as termas da Chabasqueira quedaron completamente inundadas. A forza do río tamén levou unha ponte por diante no concello de Brión. Foi no lugar de Vidaloíso, na parroquia de Bastavales. A ponte xa levaba uns anos co paso prohibido, tanto para vehículos como para peóns. Aínda así, había quen a utilizaba para chegarse a algunha leira próxima. Un raio caeu sobre unha vivenda na Illa de Arousa. A Luís, que estaba dentro, o seu propietario salvouno a porta de entrada. O raio entrou pola chimenea e a partir de aí moveuse por todo o interior da casa, deixando estragado todo o sistema eléctrico. Completamente estragada quedou esta vivenda da Illa de Arousa despois de que un raio impactase contra a casa. Todo pasou moi á presa. Entrou pola chimenea, baixou para a cociña, pasou pola miña habitación, e foi dar ao baño arriba, que instalou o espello e saleu pola esquina da casa. O raio caeu a primeira hora da tarde deste venres, golpeando con forza a cheminea da casa, que acabou no chan xunto con parte da cuberta. A partir de aí, no interior moveuse por prácticamente todas as estancias, pero a peor parte levou na cociña. Todo desfeito, toda a cociña, as televisións, os enchufes, todo o eléctrico está todo desfeito, todo. O tellado da casa, claro está, que xa o dixemos, hai un burato na miña habitación tamén. Luís estaba no interior da vivenda coa súa nai e dispoñíase a sair cando a forza eléctrica impactou contra o contador situado na entrada. Foi a porta a que nese momento o protexeu e impediu que o susto fose maior. Eu iba a salir para o súper con miña nai e a nai estaba collendo o bolso, iba a salir pola porta e impactoume a porta que me quedou o rayo nos pés e o que me defendeu foi a porta. Foi o que me dou a vida. Na casa son moitos os desperfectos ocasionados, pero a pegada do raio tamén se deixou sentir nos arredores da vivenda e mesmo algún veciño sufriu corte de luz. Agora están pendentes da avaliación dos danos e mentres tiñen que pasar estes días na casa dun familiar. E outro raio caeu sobre un avión no aeroporto de Peinador. Aínda que por fora non se aprezan danos, o certo é que a aeronave quedou avariada logo do impacto. De feito, tiña previsto partir de Vigo na mañá deste luns e non puido facelo. Portugal prepárase para a chegada do novo temporal cando aínda segue sufrindo as consecuencias dos anteriores que deixaron 9 mortos. Está activado o plan de emerxencia de protección civil e o exército sumouse ás tarefas de axuda aos damnificados. Veciños de Leiría, no centro de Portugal, fan cola para intentar conseguir tellas. Convertéronse no ben máis cobizado para arranxar as desfeitas causadas polo tren de borrascas nas súas vivendas. Porque o telhado voou,
as vidraças todas partidas, pronto, está tudo um caos. Tínhamos pinheiros muito centenários, grandes grandalhões, temos lá aquilo um caos, escorrer isto tudo tombado, é demais, mas pronto, isso é o menos, agora a maior prioridade realmente é telhas. O paso da borrasca Catrín agravou a situación de milleiros de familias, volveu derrubar árbores e estructuras, obrigando a recolocar medio cento de persoas. O goberno busca mecanismos de financiamento para dar resposta á catástrofe, porque preto de 200.000 persoas seguen sen luz e a xente recorre a xeradores eléctricos. A última das 9 víctimas faleceu pola mala combustión dun destes aparellos. 2 morreron e varias quedaron feridas en accidentes reparando os estragos, sobre todo por caídas desde tellados. E o país volveu a activar a Emerxencia Nacional de Protección Civil ante a chegada do temporal Leonardo. A semana comeza mal nas nosas estradas cun atropelo mortal en Cerdedo Cotobade. A vítima é un veciño da localidade de 80 anos. Estaba cruzando nun punto sen paso de peóns cando o levou por diante un coche. A condutora, tamén veciña da zona, moi afectada polo sucedido, asegurou que non o viu e que non puido evitar o atropelo. O Sergas detectou un gromo de varíola do mono na Coruña. Investigan a orixe dos contaxios que afectan polo de agora a 7 persoas diagnosticadas entre o 15 de decembro e o 25 de xaneiro. Hai outros 2 casos noutros puntos de Galicia. Recomendan a vacinación pros contactos estreitos dos casos confirmados, incluído persoal sanitario e de laboratorio. Máis asuntos, o turismo segue batendo marcas en Galicia. Durante 2025, as pernoitas en establecementos que non son hotéis subiron un 7,2% na nosa comunidade. Destacan sobre todo as noites de aloxamento en apartamentos turísticos e campings, que foron as que máis subiron. Galicia rozou en 2025 os 9 millóns de turistas, un dato que supón un novo récord. O Ministerio de Vivenda pide que se retiren os anuncios de máis de 3.800 vivendas de alugueiro turístico en Galicia das plataformas online que as comercializan. Na súa maioría trátase de vivendas que solicitaron o número de rexistro de alugueiro de curta duración, pero que non o obtiveron porque non cumpren os requisitos. É obrigatorio dende xullo e que outorgan os rexistradores da propiedade. En toda España, Vivenda denunciou máis de 86.000 vivendas turísticas ou de tempada. En Lalín xa ferven as potas a 6 días da festa do cocido que se celebra o próximo domingo. O cirurxán Diego González Rivas lerá o pregón e despois celebrarase o desfile de carrozas, comparsas, charangas e agrupacións musicais polas rúas da vila. A festa do cocido lalinense, declarada en 2020 de interese turístico internacional, ten como prioridade popularizar os produtos procedentes da matanza do porco, típicos da comarca, que poderán degustarse en 25 restaurantes. E co entroido á volta da esquina, a imaxinación comeza a quentar motores. Nas rúas, nos colexios e nas casas xa se fala de disfraces, de grupos e de como sorprender este ano. Os clásicos superheróis, piratas ou animais nunca fallan, pero este ano o verdadeiro fenómeno chega desde Corea do Sur. As K-pop convertéronse nun fenómeno global. As súas vestimentas coloridas e vistosas conquistan todas as idades e arrasan tamén no entroido galego. Han entrado fuerte desde Halloween ya, que en Halloween no se pudo comercializar porque nadie estaba preparado para ellos, pero ahora en Carnaval sí, y está siendo una tendencia fuerte. También hay un personaje masculino, con lo cual se presta muy bien para grupos. O entroido non é só K-pop, tamén se impoñen disfraces cómodos, nostálxicos e fáciles de montar. Es el de Avatar, por ejemplo, a raíz de la película. Y bueno, como siempre, y más con este clima, los de animalito y los abrigositos van a ser los que van más a mandar. Regresan os looks retro dos 80 e 90 e disfraces épicos de vikingos e personaxes coordinados. Vamos a utilizar roupa que xa temos para a casa para ser algo económicas e vimos buscar os accesorios. É para ir en grupo, pero a ver, a nosa idea era ir de vikingos. Un pouco de pelo tamén para o corpo e un pouco de vestimento tamén, para dar o canteo tamén. As preferencias en canto ao estilo varían segundo a idade. Y los mayores queremos ir cómodos. Queremos ir sexys, pero tenemos frío. Entonces manda más la comodidad y en la juventud manda más la vanidad. Clásico ou viral en grupo ou só, o importante é levar consigo o humor. O mellor mural do mundo está en Galicia, en Fene, as mouras do artista das Pontes Guedo Goás,
que foi seleccionado como mellor mural de 2025 na categoría Spotlight pola plataforma internacional Street Art Series. As mouras son seres míticos do folclore galego coñecidas pola súa beleza e polos seus poderes sobrenaturais. E non ten poderes sobrenaturais, pero en Cerdedo Cotobade os veciños respiran aliviados grazas á chegada da nova farmacéutica. Unha das farmacias deste concello que dá servizo a distintas parroquias e núcleos de vivendas quedara sen a súa titular e temían perder a botica. Mariña Búa acaba de comprala. Cumpriu o seu sono ter a súa propia farmacia no rural. Levo dende o 10 de decembro, que foi o meu primeiro día, e pois un pouco en busca e captura dunha farmacia, pois vin a oportunidade porque a anterior titular pois marchábase para a cidade, para Santiago, e quedaba pois esta opción. A ledicia de Mariña compártena os veciños de Carballedo e outras parroquias de Cerdedo Cotobade. A marcha da farmacéutica anterior fíxolles temer que podían quedarse en botica. Que hai unha farmacia, jolín, que isto crezca un pouquiño, senón non hai vida. E ben pa ela, ben pa nós. Puesto que sí, e además ella que é encantadora. O sea que moi bien, moi bien. Para Mariña, traballar no rural ten un encanto especial. Tratas a persona polo seu nome e ao final acabas coñecendo pois as súas patoloxías e tes un seguimento, como decía, pois desa persoa e algo que tamén se agradece, non? Porque ti podes poñer en práctica todo aquilo que aprendes e para eso estamos. Desta vez a ecuación cadrou, a boticaria atopou o seu futuro e logrou que non se pechara esta farmacia fundamental para os veciños. Este tempo de inverno é o propio das gripes e dos arrefriados. Quixemos averiguar se para facerlles fronte serven de algo eses remedios caseiros que todos coñecemos, os de toda a vida e os que se están poñendo de moda últimamente. Un luns como hoxe, nun centro de saúde de Ourense, a tope de arrefriados, Estuvo a miña neta e topamos unha chea de remedios caseiros para curalos. mel, aguardente e limón, ou senón baus de eucalipto. Meu pai sempre nos daba o leite co mel e un pouquiño de licor de coñá normalmente. Dormías toda a noite, claro. El limón, e botas unha cucharada de mel, quéntalo un pouco e trágalo. Si lle sirve, mal non fai, pero eu supoño que o efecto é escaso, non? Para os catarros e as gripes hai outro clásico da sabedoría popular. A miña nai para tos sempre puña na almohada un poquinho de cebola cortada. Pois funciona, verdad? Non hai evidencia científica. Realmente para calmar a tos, si existen fármacos como, por exemplo, a codeína. O xenxibre irrompeu hai pouco, pero con forza nas redes para curar todos os males. O zumo de xenxibre para esta situación non ten evidencia científica. Non hai como guiarse polos médicos. Non fago ningún remedio. O que me manda o médico se estou mal, se non nada. Desgraciadamente, a gripe dura 7 días e algúns remedios pois poden disminuir algún síntoma, pero a gripe hai que pasala. É dicir, que a única prevención é utilizar a máscara, a distancia. Mais dun 90% dos arrefriados e catarros están provocados por virus, polo que nin os antibióticos son efectivos. Saben que hoxe, o 2 de febreiro, a Candeloria é xusto a metade do inverno. De sempre foi unha data importante para saber se seguiremos con frío, con choiva ou se entra por fin un adianto da primavera. Hai 3 versións. Se a Candeloria chora, o inverno vai fora. Se a Candeloria ri, o inverno está por vir. E despois está a versión que non se molla no pronóstico. Pola Candeloria, a metade do inverno vai fora. Aí seguro que non se equivoca porque é rigurosamente así. Non só aquí facemos prognóstico do que queda do inverno. É moi coñecida a película que conta como unha marmota decide que tempo vai facer o resto do inverno. Atrapado no tempo con Bill Murray. Espertaba todos os días no mesmo día. Hoxe, o 2 de febreiro, o día da marmota. O sistema é fácil. Se a marmota ve a súa sombra, o inverno alongarase. A marmota chamase Phil e a verdade é que o folclore está moi ben, pero de acerto vai máis ou menos escasa. Un 40% de acerto ten Phil. Hai outras como Chuck ou como Lee que teñen menos fama, pero acertan máis, ata un 80%. Nós non temos marmota, pero se hoxe choveu é que o inverno debería ir fora. Cruzamos os dedos. Ata mañá.